O presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia mantivo esta mañá un encontro con diferentes xuíces e magistrados para coñecer de primeira man as necesidades da Audiencia de Pontevedra e dos xulgados da Parda. José María Gómez destacou dúas demandas da xuíza decana: a importancia de mellorar as dependenzas do xulgado de Garda, así como a de crear unha oficina de atención ás vítimas. Yo creo que son obras de reforma y de mejora de lo que tenemos y sobre todo de hacer otro tipo de oficinas, mejorando estas dos que yo decía, ¿no? Una para mejorarla, juzgado de guardia, otra para crearla y generar un entorno útil, que es la de atención a la víctima. O presidente falou tamén esta mañá da posible creación de novos órganos xudiciais en Pontevedra. José María Gómez asegurou que os axustes que se fagan nos xulgados actuais xerarían a necesidade de crear outros. La creación de un juzgado exclusivo en violencia de género llevaría aparejada inmediatamente la necesidad de la creación de un nuevo juzgado de instrucción, porque si no se desbordaría la competencia de los restantes. Pero nosotros vamos a plantear desde la sala de gobierno la creación del número de órganos judiciales para Galicia que consideremos necesaria, con independencia luego de los ajustes que se pueda hacer por parte de quien tenga que aprobar esa propuesta. Incidindo nesa posible creación de novos órganos xudiciais, José María Gómez asegurou que, na súa opinión, non sería necesario crear uns novos xulgados específicos nos que se atenda as vítimas de violencia de xénero. Yo he dicho alguna vez que considero que de momento no es necesario la creación de juzgados de violencia exclusivos en más localidades de las que lo hay, pero que también cuestión distinta es generar entornos de comarcalización para prestación de servicios y también en las unidades judiciales. Y desde esa perspectiva de la comarcalización sí que podría entenderse entonces la creación de juzgados de violencia exclusiva. En canto á posibilidade de crear un novo xulgado de familia na cidade, o presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia deixou claro que en Pontevedra non é necesario, aínda que sí confirmou que se reforzará a atención neste servizo.